Hola, señoras, señores, ¿qué tal? ¿Cómo están? Son casi as 7 da tarde, aquí estamos os do Voltas co Prato cociñando como cada tarde en directo. Xa sabedes, como sempre, que somos xente maravillosa, xente espectacular, xente a que tedes que querer con moito cariño e con moito amor. Por qué? Porque vos damos de comer. Claro, en Galicia damos de comer, encántanos dar de comer, así que seguídenos en @Voltas co Prato porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. E hoxe, atención, voume cambiar de cámara, Racatá! E hoxe, hoxe temos unha persoa que vai debutar no programa. Temos unha nova cociñeira. Así que voulle pedir ao público que reciba con moito cariño, con moito amor, a xente que está na casa tamén. Dámoslle un forte aplauso a Begoña Vázquez e a Inés Camesello. Un aplauso para elas! Ai. Bueno, chegou o día, chegou a romería. Inés ve un día aquí mirar como iba a situación. Que mal fixe. Que mal fixeches. E chegou o día, como estás? Bueno, ben nerviosa, pero xa estamos aquí. Bueno, ahora tens que collelo con ganas, sabes? Sí, ahora vamos a por todas. Porque aquí o peor que che pode pasar é que Begoña se meta contigo. No, Porque- Nada, eu metereime contigo. No, eu que son- tú merecelas todas. Eu sou un tío moi tranquilo, Begoña. Bueno, sí, pero eu non. Vale, vale, moi ben. Entonces- Entendo que vais a disfrutalo, non? Sí. A pasalo ben e a gañar. Por suposto. Moi ben. Pois gusta a actitude de Inés, a ti non che vou dicir nada, Begoña. No. Gracias por estar aquí outro día máis. Estás sin moverme, miña, ves? Mira, ves, estás aprendendo, Pois moi está ben. falando gente. Sí, mira que ben, o sea, queda quieta, queda tesa. Moi ben, aprende de Inés. Qué tranquilidad. Aprende de Inés. No, eso estou Vamos, tranquila. vamos cociñar, señores, señores, a ver que nos trae María José de Carral. Hola, son María José, veño de Carral. Ahora que se chegan estas datas e que hai que cociñar, me gusta moito o pescado. Gustaríame que me dese unha receta para o pez espada, porque eu normalmente o cociñaba á plancha. E bueno, xa que estou aquí, vese me enseñan algo máis distinto. Aproveito para mandar un saludo a todos os veciños de Carral e Herbes. Moitas gracias. Moi ben. Un aplauso para María José de Carral, que está con nós con a Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Pídenos peixe espada. Temos un fondo maravilloso, porque claro, triunfo en espadas. Hoxe no Voltas co Prato, triunfo en espadas. Vamos facer peixe espada, que igual a xente non está moi acostumada, pero eu entendo que traedes receitas chulas. Non sei que vas facer ti, Inés. Sí, eu traxe unha receta moi sinxela, pero que é moi fácil para facer na casa. E aparte vamos a facer dúas elaboracións, dúas salsas, que logo valen para moitísimos máis platos. Non só para o peixe. Claro, no. O sea, vamos facer primeiro unha salsa de tomate, que isto valeche para todo, tanto para salsa, para carne, para pasta, para todo. Correcto. E logo vamos facer, por outro lado, unha salsa de pimentos de piquillo. Pero é que vas, o sea, as salsas vas poñer independientes, vas mesturar, que vas facer? No, logo vamos a mesturar un poquinho de cada salsa e vamos a ponerlo na base do plato. Ostras, que chulo, O sea, van ser dúas salsas que se van convertir nunha. Vai facer fusión, como en Dragon Ball. Gústame, moi ben. Gústame a túa primeira idea. Está ben, está ben. E logo, Algo vamos, máis? home, claro, e logo vamos a poñer a patata a freír. O máis importante que quede claro é que a pataca vai ir a fritir. Home, claro, Eso é senón, moi si me olvido importante. de eso, vamos, patata claro. frita. No, exactamente. Gustou Claro, que a patata importante. cruda tampouco. No, gustou unha Claro. puntualización, estou encantado. Moi ben, pois Inés traenos esta receita maravillosa de peixe espada con dúas salsas e Begoña Vázquez, a ver. Pois a eu ver, pois eu... Veño a luchar. Pois mira, vou facer unha receita así un pouco oriental. Vale. Orientada Onde a está oriental? Non é de... Ourense Xa. tamén é Ourense oriental, sabes, Sí, non? é certo, é certo. Bueno, non, máis para lá. máis para Fora da península. Pero Fora de Europa. cara a Asia. Máis para lá, cara a Asia, Vale, exactamente. aí que vai ter. Entonces vamos a darlle un tratamento ao peixe un poquinho diferente. O que vamos a facer é mariñalo, así nunha salsiña un poquinho a xaponesada. A xaponesada. Sí, a xaponesada. Que ben, fixo. Moi ben, Está ben, é correcto. ¿no? Sí, sí. A mí dame igual, mentre non me rifen, dame igual. Que che rifen a ti. E por vamos a acompañar tamén unhas poucas patacas fritidas, pero bueno, é bueno facer un pouquiño en plan así moi finiñas para que se me fritan rápido. Pero tamén as vas Para fritir, depois non? metelas no forno, Vale. que se terminen de facer no forno. Vale a fritir pataca. tamén como Inés, non? Sí, Non as vas porque é poñer moi crudas. importante, ten razón Claro. Inés. Que salgan fritas. E despois... Se fixeras tú igual salían crudas. No, que aquí sempre insistimos moito en que hai moitas formas de fritir as patacas, Sí, moitas formas. É certo. Claro, pero depende como cortes. Xa o sabes. Tamén. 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 Pois é así. Ti como as vas cortar? É bueno cortar moi finiñas en patata palla. Vale, perfecto. Muy Pois, señoras, señores, cociñamos peixe espada na Voltas co Prato. Marchamos con Inés Camesello, que está hoxe debutando na Voltas co Prato. Veña, vamos para lá. A ver.
A ver, por onde empezamos? Pois ti me dirás, o sea, que é o primeiro que queres facer? Veña, primeiro vamos a cortar as patacas, para facelas, para que non estén crudas. Ostras, Claro. mira. Vale, pois picamos as patatiñas. Vamos a picarlas en panadeira, vale? Vale. Ah, que guai. Logo, Dime. vamos a... Nada, pero nada de cociñar, levo 3 anos aquí. E é como si, sabes? E non aprende nada. Nada, como unha parede, como unha... ti Igual. pensa, eu vouche dar non é o primeiro consello, é a primeira realidade deste programa. Vale. Ti pensa que eu son parvo, que é verdad. Vale, entón, como se ti explicara a un neno. Pensa, claro, como se lle estivera explicando a un neno. Vale, Exactamente. pois isto é o corte para pataca panadeira, vale? Empezamos por aí. Sí, xusto. Despois, o que vamos facer é cortar a cebola para ir pochando, vale? Para as salsas. A cebola vou chorar. Bueno, É o medo que teño. Sí. Inés, Sí. mira unha cousa. Un primeiro día con choros sempre vende moito na televisión. Sí, non? Sí. Así que creo que deberías chorar polo noso ben, polo ben de Galicia e tamén porque tens que desfogar. Esperemos que solo sexa pola cebolla, Vale. veña. Estáme dicindo a directora que a súa idea é poñer os teus ollos así, un plano moi cerrado, sabes, os teus ollos cando chores. Non, pa begoña, cando chore. Vale. Entón, patacas, cebola. Claro, como cortas a cebola pa pataca panadeira? Non, home, a cebola é pa pochar. Que te dixen eu? No. Es que... A ver, vou dicir unha cousa. Esta pregunta fíxina porque me mandaron. Xa. Porque me mandaron. Para facerme quedar mal. Non sei eu. E despois, claro, tes aquí dous lombos moi chulos de peixe peixe espada. espada. Os dous saben nos va a dar feito. Non, vamos a facer dun en un. Vale. A plancha. Está ben. Voy a recordar á xente da casa que nos chame mentre Inés anda aquí taca, picando. Chamádenos, como sempre, a voltas co prato. Sabedes que o noso teléfono é o 664 483419. Aí podedes comentar con nós todo o que queirades. Xa sabedes que podes falar do que vos dé a gana. Podes decir, Inés, benvida, estalo facendo xenial, que Cañota non se meta moito contigo, que é o que decides sempre. Entonces, por favor, chamádenos e ademais sabedes que, como sempre, repartimos 50 euros dunha vez e 50 outro na televisión das espadas. Que pasa? Vaiche a cociña ou non? Sí, non preguntei como iba, entón estou experimentando. É que iso era un detalle. Claro, sí. Era un detalle, bueno, sí. Cousas do directo, Bueno, non pasa nada, Claro. non pasa nada. Xa Xa, está. o peor que che pode pasar é que che quede crúa a receita e que perdas tampouco. E al final que a pataca está sin facer. E ao final a pataca verás, sin facer, xa verás. exactamente, sí. No, eu creo que apañamos, Sí, home, Sí, malo será. malo será. Entón, Sí, as patacas veña. valas poñerei na tixola, non? Sí, vamos a deixar que quente. Sí, mellor. Porque olvideime. Millón. Vale, Claro, pois venga. vamos te deixar aquí picando, colocando as patacas e nos imos con Begoña Vázquez. Entre la espada y la pared me encuentro, acariciando un loco sentimiento. Ostras, esta é moi de sesión vermú, Ostras, o que máis me gusta, amiga, sesión Verdad. vermú. É o mellor. É moi de sesión vermú. Gústanos a música da sesión vermú. Ainda queda moito porque volvan a sesión vermú. Bueno, hai todo ano, pero A sesión vermú fala cando tú sobre queiras. todo veñen cargadas no verán, non? Bego, tes aí as patacas Teño que ti- pataquiña aí frita. Que ti dixeches que se ibas facer pallas moi finas, Sí, non? moi finiñas, teño aquí máis para freír porque teño un caciño pequeno, entón vou ir pouquiño a pouco. Vale. Vale, vamos a empezar a facer o marinado, vale? Ajá. Entón vamos a moltar soya. Vale. E que hoxe non lle puxen a cinta irlante. Ah, da Entón, publicidade. da publicidade, sí. Claro. Entón hoxe teño que poñer así. Olvideime, Xa, puxeme un pouco da cabeza. xa. Entón tes que gardala, non? Para que non se vexe. Entón poñolle así a mágoa, non se ve. Ala. Leva todo a bote. Neste caso sí, porque teño dous filetes grandes, vale? Ostras, é que tedes dous pedazos filetes ben curiosos, Claro. Entón vamos a seguir. Un pouquiño de azúcar moreno, unha culler. Para a soya. Non, sí. Vale. Non te apartes que non te... Non me que aparto. así. Como se estuveras medio alucinado. Estou alucinado. Terme medo. Con que llevotes aí azúcar. Terme medo, se meter medo a estas alturas... No, canto máis te con o tomar medo che teño. Que é distinto. Bueno, vamos alá. Unha guindilliña, Oh, que lle queda moi ben, que non lle dá moito picante, pero que dalle moi ben. é E xenxibre. agora vamos a pelar o xenxibre así. Xa che teño dito como se pela. Sí, rascando. Rascando, pero non co fío, senón co cu. Sí. Que a parte que non corta, vale? Porque, que pasa se lle das ca parte que corta? Se lle das que a parte que corta, sacas... Mira, así solamente saquei pouco pelexo, Ah, ves? sacas moito. Moi pouquiño pelexo, solo Sacas, rasquei. sacas carne, non? Claro. Por dicilo así. Da outra maneira, Que queres? que xa casi están as patacas. Que queres que faga? Molle. Que queres? Moi Que lle ben, meta a dalle. mao? Que lle meta a mao as patacas. É Non lle metes tú a mao ao aceite ni loco. Non.
Claro que non. Bueno, vamos a relar así xenxibre, que lle queda xenial o peixe. Inés, necesitas axuda. Fixen un cambio aí, a ver. A ver. Mira, Para o aceite das... É que, vale, outra cousa que non sabes é que estas cociñas ás veces van como lles É dá a unha gana. novatada, no, que Sí, me está desfacendo. van como lles dá a mira, xa gana. está. Cuidado, sale de aí, sale de aí. Aí está. Toma. Mira, xa Ala. está quente. Ostras, e agora resulta que Begoña agora é boa persoa, Eu son boa persona, o que pasa é que tú trastornasme, sale do medio. Salme de aí, di. Salme de aí. Vale, xa che está. Mira Xa que está. me... Listo, veña. Así da gusto, Joder, é que... O sea, tratoute mellor a ti en 5 minutos que a mí en 3 Hai que anos. portarse ben con ela tamén, Home, claro. É que son eu malo. Bueno, vou volver con ela porque me estaba explicando aí como ia o seu mariñado e non che fixe moito caso, a verdad? Solla, Solla, unha guindilla, xenxibre, xenxibre, botamos unha culler de azucre moreno, vamos a botar un pouquiño de mel para que a salsa engrose un pouquiño, Oh. vale? Mel de Galicia, por certo, entregan os seus premios de mel de Galicia. No, é que ti foches catadora. E fun catadora do panel de mel de Galicia, sí, e hoxe entregan os premios, así Sí, que que tamén xa sabe de- estarán entregando premios. Sabe de mel tamén, aí a tedes, Home, e Ordonte tamén tiña que ir entregar un premio, pero non aparecín. Que non o sabía, non me din conta. Estás contando na televisión que fuche unha irresponsable? Non fun a responsable porque non me enterei. Xuro por Dios, non me enterei. O sea, onde tiñas que ir entregar un premio E non fun. e non fuches. O de amigos da cociña galega que lle pido disculpas. Agora aquí en directo. Que é un detalle tamén. Claro, porque eu non me enterei, xa estaba chegando a Merín, cando me... Chamaronte. Chamaronme, eu creo que tens que estar aquí. É que non me deu tempo a... Non me enterei. Vamos chamar a convidada de hoxe para que vexa os pratos que están preparando estas maravillosas cociñeras e que pide un fortísimo aplauso para María José de Carral. Un aplauso para ela. Ven por aquí. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Muy buenas, muy ben. Benvida. Bueno, pégate xa, Begoña, pégate aí. Pero Begoña. Benvida, non me pegues a min, Non me pegues a mí. Non quería. Bueno, María Mira, José, que tal te levas co peixe en xeral? Ben, Ben? Sí. E co peixe espada? pois tamén. Sí. Mira, é un peixe que ten un pouco de fama de seco. Sí. Pero neste caso Así vamos como deixar aquí. super xugoso, xa verás. Vale. Vámoslo mariñar así nunha salsiña, o que fixemos é mariñalo nun pouquiño, ou ainda non o mariñei. Sí. Pero bueno, un mariñado, un pouco de sal, un pouquiño de sal, un pouquiño de solla, un pouquiño de xenxibre, un pouquiño de allo, un pouquiño de azucre moreno e un pouquiño de mel. Vale, entón o que facemos agora, botarlle un pouquiño máis de vinagre, así, e vámoslo deixar o peixe espada, vámoslo cortar, E valo deixar aí, e vámoslo non? deixar aí a facer. Vamos a sacar esta parte máis fea, que a mí esta parte non me Vais a gusta. poñer a macerar. Así, e vámoslo poñer aí, exactamente. Canto tempo? Uns 15-20 minutiños xa nos chegaría. Ti isto telo prendido faiche falta pa algo, ora? Sí, voulle botar máis patata palla. Vale. Vale, entón vámoslo cortar así. En lomiños, metémolo aí. Xa non engadimos sal, porque a solla xa ten o seu propio sal. E pois solamente o vamos a marcar por un lado. Ajá. E por outro vámoslo terminar no forno. Vale? Pero no forno vai levar 2 minutiños, Ya, porque sí. senón mira que finiño é. Sí, eso pasa Entón pásase moi pronto. Ou secasche tamén, non? Que é o medo que tes. E por vou facer un Din cuscús que non Da che... igual. No, sigue con todo. Non podo atender a 40 cousas. Bueno, pero o presentador era un detalle que atenderes. Bueno, pois depois vou acompañar dun cuscús de brécol. Fixécholo algunha vez? No, brécol colmo Mira. normal e corriente, pero sin facer. Pois é moi fácil, porque o que vou facer é relalo Ajá. nun relador e por vou saltear. Correcto. Un pouquiño de allo e de aceite. Corre. Moi Así que é unha maneira de comelo, de que non perda tanta vitamina, é super sinxelo, xa verás que ben queda. Vale, moi ben. Bueno, que che parece? Me parece moi ben. Son os trucos de Begoña estes, xa ves? Sí, pois está ben. Que che fai un cuscús de brécol así, pa! É así. Pois ben, vamos Sin moverme, sin moverme. Sin moverse de aquí do moverse. sitio. Moi ben, María José, vamos entón con Inés a ver que nos trae. Que Inés está aquí Hola. de primeira... Hola, Inés. De novato. Hola, así. José. Así que... Inés, A ver, cóntalle, vas facer. vamos a empezar coas salsas. Xa temos a ceboliña pochando nas dúas, vale? En esta tamén temos allo. Entón, o que vamos a facer é botar os tomates vamos a engadirlle azúcar, un poquinho de azúcar, orégano e sal. E o vamos a botar aquí, para que este, bueno, pues que faga chuf-chuf, hasta que trituremos. Por outro lado, aquí vamos a facer unha salsiña de pimentos, Do piquillo. Sí, do piquillo. do piquillo. Ricos tamén. que os Moi temos ben. por aquí. Telos aí. Tentino Sí, coas sí, patacas, Sí, é o que estaba vendo. Sí. Estaba mirando pas patacas, estaba ben por aquí, María José, ben por Xa aquí. verás ti o primeiro día. Bueno, a ver, é normal que pase. As facemos demais, al final.
Eu creo que, a ver, están ben, non? Están ben para ti, así, perfectas. María José. Está no seu punto, sí, Está no sí, punto, crocante, sí. Perfecto. Vedes como era importante facer as patacas, que dixo ela ao principio? E ao final casi se vai de manos. E ao final casi Claro, que sí. Entón, vamos a engadir aquí os tomatiños xa, vale? Vale. Hai que ben ole, está dicindo a xente do público. Hai que ben ole, Inés, mira. Ese é o que che dima... É apoio moral É apoio total, moral totalmente. Que riquillas. Botamos o orégano. Sí. Azúcar. Por Non acidez. confundir o azúcar co sal. Tamén era outro medo. Xa lle pasou a Xulio algunha vez eso aquí? Sí? Ah, bueno, está ben. Entón Non é- pasou de todo aquí. Claro, aquí xa... Ben. O sea, quero dicir, calquera cousa que che pase xa pasou. Non te Perfecto. preocupes por iso. Entón Xa te ha vou máis pasado. tranquila. Exacto. E un chisco de sal tamén. Tamén. Sí, claro. Esto. Ahora vamos a deixar, o deixamos aquí a fogo medio, e que puche. E nada, vamos coa salsa de pimento. De pimentos. Oh, todo o pimento. Xa vai entero. coa uña, Botamos- coa Sí, uña claro. e todo. Sí, con todo. E tamén vamos a engadirlle medio vasiño de viño blanco que tengamos por casa e medio vasiño de auga. Calquer viño, non? Quero dicir, Blanco. deste de cociñar que vale un perrallén. Sí, ou se tes unha botelliña que abriches para tomar unha copa, Vale. mellor. Vale, Mellor que o de Claro, cartón. Mellor que o de claro. cartón. Home, sí. José. Mellor que o de Tamén. cartón. E co paladar, Exacto, notas. exacto. O se non cociñas con unha copiña de viño. Que tamén, Eso tamén está estupendo. Iso é moi de patrón e de patrón. A mí gusta iso, Gústame. No, a mí gusta. Home, claro, un día en parella co viniño e cociñando. Eu son moi patrón, o sea, estou encantado. María José, tenche que Dime. preguntar cal das dúas receitas crees ti que che gustaría máis para acompañar co pan de carral? Bueno, pois, calquera das dúas, pero bueno, vámonos a probar. O sea, de momento non te mollas. Home, non, como vou a mollar, Pero se las aquí para probei. mollar o pan. Claro. Bueno, isto é Pero perfecto para mollar o temos pan de moita carral. salsa, Exactamente. Sí. Hai moita salsa. Bueno, pois entón vouche pedir Pois- que vayas á zona de sufridores Home, e sí. despois chamamos. Vale? Vale, pois moi Un ben. aplauso para María Vale. José de Carral, que está con nós con a volta esco prato da Televisión de Galicia. Bueno, hoxe na nosa cociña imos falar dun dos grandes protagonistas do mar, o peixe espada, ese peixe elegante, así como a min, que parece o saído dunha película de aventuras, como a min, pero que en realidade acaba facendo un prato ben saboroso, como a min. A nosa frota é das máis potentes de Europa na pesca deste peixe. Os barcos de altura, uns 120 buques palangreiros, andan á súa procura en diferentes caladoiros de todo o mundo. E logo, todo isto remata en pratos como Vigo, Marín, Aguardo, Burela. Máis dun 1.000.000 de kilos cada ano. Está espectacular, con un chorriño de aceite, un toque de limón, unha salsiña de tomate. Pero se queredes máis ideas, tedes dúas opcións. Ou apuntar na axenda a festa que lle fan na Guarda no Brán, ou quedar hoxe con nós e tomar boa nota destes pratazos que fan as nosas cociñeiras. Contádenos cal ides preparar primeiro en @voltascoprato, como sempre. E seguídenos, aí está. Cha! Ti, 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 ti. Vamos con Begoña Vázquez. Veña, a ver que nos conta. Eu non sei cuál é esta canción, de que é? He visto entre a espada e a parede, Begoña. Moi ben. É moi para ti, Begoña. Estás entre a espada e a parede. Entre o amor de mi vida e mujer, dixo. Non sei, é que xa primeiro estou sorda. Dúas, non me sei a canción, non dou seguido a melodía, porque eu cantar mal. Pero vamos repartir cartiños, xa que estou contigo. Imos coa primeira pregunta de concurso para a xente que está na casa. Cantas patacas utiliza Begoña Vázquez no día de hoxe? Unha pataca. Buah. One potato. Cantas? One potato. En inglés 50 euros. Vale. Sí. En gallego tamén. Non pagamos en libras, no, No, que son mirmo, máis. mirmo. No, 50 euros, 50 euros. 50 euros. 664-483419, chamado a voltas co prato, 50 euriños, como di Begoña, en xogo, así que, por favor, colled o teléfono, marcad o número da voltas co prato, gling, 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 cañotas, cantas patacas utiliza... One potato. Exactamente. Venga, vamos allá. Xa mariñou iso, Si non? xa mariñou, isto vai, non sei, vai moi lento, mira, está a tope e Estás vai moi lento. a piques de usar o taco. No, o taco no, o taco está reservado, que lo sepas. Hoxe non vai ser o día, En teoría te lo jardado para mañá, seica. Como, sí, eso dicen, armar as lenguas. Vámonos a cociñar solo por un lado, pero que non me vaya a cociñar. Ah, no, No. literalmente... É que literalmente non vai, Literalmente non vai a cociña de Begoña, Si, Inés, todo o que podía pasar, pasou aquí. Non vai literalmente de Begoña. No. Que bonito é este programa,
Non vai, pero non vai de verdade. Queres que chamemos a Juan? Non, vou baixar o lume, porque eu creo que é un problema de potencias, De que lle puxaste todo ao nove. de que estamos ao tope de potencias. Sí. Entonces, é Ah, que non mira, ahora parece que- mira, resulta. mira, parece que empeza aí. Aí empeza. Ui, vai haber que facer un Mira. cambio, un troco, eh? Non hai troco. Si, hai que facer un troco de cociña para fai tempo. Claro. Mira, vamos alá. Que facemos co brécol? Relámolo así. Vale, que isto normalmente non se fai. Entón Pero ela conseguimos... fai. Normalmente non se fai, pero ela fai. Conseguimos como se fora un cuscús, vale? Sí, Teño aí un pouquiño, teño aí un pouquiño de aceite con alliño. Ule moi ben, iso. Mira, ves? Mira. Ves como queda? Sí. E isto é o que vamos a saltear. Que pasa? Que isto como é tan finiño, cociña sen nada. Non perde Vale. vitaminas, está moi guai. Además pode xogar un pouco cos rapaces, que, mira, é un peixe que se adapta moi ben aos nenos. Está moi rico, eh? Está moi rico, sí. Que pasa que ten a fama esa un pouco de seco. Que conste que o de xogar cos rapaces e brócoli non casa moi ben, eh? Xa está. Vamos allá. Listo. Primeiro filete e agora vamos co segundo. No, non vou ir a forno. Ele é así. Vamos a seguir. Non é porque vou lenta de tempo. Vale, Vale. E vou ir facendo xa o cuscús. o cuscús aquí, nesta tixola, Sí, con nesta un pouco tixola. de allo. Pois veña, marcho con Inés. Vamos con Inés. Ah! Inés ten aquí xa unha salsata. Cheira ben, agora sí. Moi ben, eh? E isto tamén, eh? Vamos a empezar con esta que xa está ben pochadiña. Vamos a triturar. Eu, unha pregunta. Creo que a clave do teu prato non é o peixe espada, son as salsas. No, me un acompañamento. Ostras, pero é que son dúas pedazos salsas, eh? Están moi ricas, son xa salsóns, verás. eh? Te confía. Salsóns, eh? Sí, eu confío. Eu Vale, vas- entón, que vas facer? Vamos a triturar. Vale, As dúas. Empezamos por esta. vale, vas facer ruido. Vou facer ruido. Vale, aí, primeiro día no programa, ganando amigos coa xente de son, moi ben, o sea, ti lévalo ben, eh? A xente de son agora mesmo estará... Pero hoxe perdóname. Porque é o Claro, primeiro día. Claro, Vale. hoxe permítesme Vale, todo. mira, ves? Outro día non. Tan No, pinto que outro día non. Vale, Pero dale ese sí. logo. Veña, vamos allá. A ver si funciona, porque Sí. tampouco... Home, esperemos que sí. Achofou Begoña. Pues dale. Lo sé. Ah, estamos. Buah, imaginaste que Begoña deixouche desenchufado eso ou sin luz a propósito. No, Sería- non faría deixei eso. enchufado, eh? A ti sí, pero Nunca non. faría No, eso. Claro. É que vos xa vos coñecíades, non? Sí. Sí. Vos as dúas, claro. Aquí o que é a primeira vez que está contigo son eu. Pois mira, fai un ano. Sí, fai un Fai ano, un ano, é en verdad. novembro do ano pasado. Entón non fai tanto. Sí, e salvoume, de feito, De portouse que- ben tamén. Sí. Sí, É que- quedou unha cargo dunhas empanadas. Mira, que eres, pensas mal de min, E pero non son así, ao eh? final va a ser boa persoa e todo. Al final é solo contigo. Intento, sola contigo, eh? Bueno, isto Terrible. que vamos facer agora é pasarlo por un pasapurés para que quede finiña, vale? Vale, gustanos eso, sí. E sen salpicar, pois, moitísimo Non pasa mellor nada, tamén. estas cociñas tamén viviron de todo, Inés, non... De feito, mire, xa van aí ao trote, as pobres, xa van ao trote. Vale, vamos poñer isto aquí. Entón, vale E pasar... tamén vamos poñer a sartén para o peixe. Ah, Ah, importante, que se feito tamén o peixe. Sí. Claro. Eu vou ao Home. forno, cañotas. vale, espera, a ver, vamos. No, tranquilo. Vamos. É un Begoña, un a ver, minuto. Un Vale. minuto. Un minuto. Temperatura? Uns 180 grados, 2 minutiños, 3, moi pouquiño. E as pataquiñas por encima. De un minuto que a tres? pasa? Teño pouca pataca porque hoxe fallou unha sartén. Vale. Tío, fallaría xa Fallou a placa. fallou unha cociña, sí. Placa. A placa, esta. Vale. Pues Veña. volvo con Listo, Inés. xa Volvo está. con Inés. Ah, mira, qué guai. Isto é... Iso é maravilla, Claro. Porque nos pusemos a facer a salsa co tomate sen pelar. Entón... Con la pel, claro. Claro, entón, que a pel Oh. non nos interesa, queremos que quede aquí, que guai, queda quede fina a como un puré. salsiña. Queres probala? Sí, claro. Sí. Home, Revés. Perdona. A ver. Venga, va. A ver, Espera. non me fai falta que me limpes a cullera, por favor. Sí, home, que está da salsa de antes. Bueno, a ver. Ser profesionais. O sea, é a primeira elaboración de Inés Cameseño no Voltas co Prato e eu teño a sorte de probala. Vamos alá. E agora fago, imaginaste. Non, por favor, sería terrible. No, espero que non me queime. Ah, bueno. Oh, está boísima. Sí, Oh, tes razón. Pa unha pasta, pa unha pa unha pasta, pasta esto... espectacular, Sí. eh? Esta salsa de tomate facía miña nai
de pequena, e cando volvías de festa, e facías os macarróns, botabas yeso. Estes botes, isto hai que meterlo en Esa bote, estaba, eh? sí, Isto hai sí, que meterlo sí. en bote, conservalo, porque vale cartos, estás sabes, vale cartos. Voute deixar aquí rematando Sí, remato esto. a de pimento. e Vale a que triturar tamén a de pimento? Sí, tamén, e que caente isto. Perfecto, pois veña, vou repartir cartos con Que Begoña. xa acabamos. Vamos para lá, que repartimos cartos. Queres vir comigo a unha das mellores cidades de Galicia? Sempre. A Lugo. Pa comer Lugo? Ademais, en Lugo, que sí. É A verdad, ver, Belén, boa tarde. Hola, Belén. Hola, boa tarde. Ademais, en Lugo están de parabéns porque está de aniversario Muralla. Madre bueno, mía. de aniversario Muralla non, está de aniversario que se declarou Patrimonio da Humanidade. Mira que ben. A Muralla. Non me Entón, extraña, Están con un montón de actos, e xa está pitando eso. Porque vai mal. Están con un montón de actos e demais. E a min pareceme, bueno, é a miña segunda casa, o sea, que a min encántame. Como estás, Belén? Moi ben, e ti como estás? Xa vexo que probas aí que está todo de vicio, non? Que dá unha envidia verte. Claro, é que eu aquí acostumo a probar as cousas, porque son un pouco vicioso, entonces claro, acostumo a probar as cousas o máximo que podo. Vou intentar darche 50 euriños, non é difícil a pregunta hoxe, Hoxe, a ver, hoxe non nos puxemos moi exquisitos, No, a verdad Non que é puxemos. fácil, Veña, vamos alá. Cantas patacas utiliza Begoña hoxe? Begoña dixo one potato. Moi ben. Moi ben. Parabéns. Creo que o pronunciou incluso mellor que a ti, sabes? Moito mellor, nada que ver. Moi ben, moi ben. Pois, Belén, thank you. Gracias por estar con nós no Voltas co Prato. Mandamos un bico. Gracias. Chao. Biquiños. Veña, un bico, chao. Vamos ao Boa tarde, forno. boa tarde. Vamos ao forno. Sí. 50 euros, que marcharon para Lugo para Belén. Vamos ao forno. Vamos alá. Ai, que se che queiman as potatoes. As potatoes. No, quedaron ben. Vale, xa está. Ves? Mira, eu teño dito moitas veces, mira, ves así cando coagula o peixe? Sí. Vale, pois xa estaría feito, ves? Mira. Fai que non este sequiño, ves que ben dobla, mira. E non Non se racha. racha, exactamente. Moi ben. Vale. Pois mentre o colocas, Sí. vou con Inés, vale? Moi bien, perfecto. Tamén se... Vamos. Inés xa está aquí. Estou pelando coa batidora, como sempre. Non te acerques moito, que xa verás. Vou botar para atrás. O guapo Porque que ademais, estás, claro. xa te vou incluir no vicio, no grupo dos viciosos e viciosas deste programa de manchar a Fran Cañotas. Ai, pois pode ser, son Vale. mucho de eso. Porque hai moita xente neste programa que o que quere é mollarme, ou mancharme, ou tirarme Pois aceite. sería posible. Esas cousas. Bueno, ahora esta vamos a mezclar, vale? Aquí temos a salsa de tomate, un pouquiño, botamos aí. Moi ben. E vamos a mezclar ahora con un pouquiño de salsa de pimento tamén. Entón, temos por aquí o peixe xa na tixola, O peixe que sacamos quentándose xa. a cebola caramelizada. A caramelada, perdón. E aí Vamos tes a ponerlo as aquí, dúas salsas. ahora. Si non, pásase. Voulle pedir a María José que se levante. María José, por favor, ven con nós, dámoslle un aplauso a María José de Carral, que quere ver como rematamos os pratos. Madre mía. Mira como está mesturando aí. Oh! Sí, impresionante, Moi ben. Moi ben, A ver que sai, a ver. Ben, ben. A ver. Eu confío. Sí. Ti confías. Eu Sí, confío sí, eu moito confío, que é verdad que nesta primeira aparición estelar de Veña. Inés, Pois vamos Confío, alá, confío. vamos a emplatar. Ostras, pero Vaya mira, desastre que teño aquí, madre mía. Vaya cacho. estou sorprendido porque ao final o peixe fixéchelo nada. Era simplemente pasalo pola tixola. Es que al ser tan fino, Claro, ao é ser moi mellor, fino. sí, se non sécase. Sécase moitísimo. Mira pa aí. Entón, vamos a poñer o lomiño. E as Ola. patacas. Ai, as patacas quedaron no punto, A mí gústanme así. Sí. Están ben torradiñas. Bueno. Seguro que por dentro están melosas, sabes? Iría ben coller un tupper e levalo para casa. Pero queres un tupper? Home, Mira, Sí, tedes temos só. Bueno. Temos só. Non te preocupes. Vale. Aquí hai material. Para iso temos material. Damos non te un preocupes. pouquiño. Bueno, ahora vamos ca salsa. Vas a botar por riba, que guai. Non por riba, porque hai xente que, eu que sei. Igual, claro. Se non lle gusta o pimento, se non lle gusta o Vale, tomate, pois que moi ben. facemos? Pois pareceme ben. Veña, e agora A mí gustan as dúas cousas, vamos botar a ceboliña. A Caramel. cebola. Que xa viña caramelizada previamente, moi ben. Sí, Sí, xa sí, tiña. sí, porque non nos dá tempo. Non dá me tempo, claro. no. É o que E hoxe ten. broncas non É quería. o que ten a televisión. Claro. Pois vamos a dar un aplauso a Inés Camiselle, que hoxe debuta no Voltas co Prato e fixo un pratazo. Moi ben, vamos con Begoña. Vamos Veña. con Begoña.
Bueno, listo. Bueno, Conseguín ya. fritir ao final unhas poucas patacas máis. Vale, moi ben. Pouco me faltou para que non se fritiran, tamén. E poñemos así un pouquiño polo peixe. Está guai que vayan ao forno así xa, o sea, que vaya ao forniño o peixe xa ca pataca. Pois perfecto, Begoña? Perfecto. Mira, hai que Perfecto, llevar perfecto. Ahora vamos a Mira, botar un brócoli, pouquiño do madre mía. cuscús, así do brécoli. Oye, está ben, casi cómeno todos. Sí, así cómeno, así cómeno. Además está moi rico, Iso que tamén pasa ten que- unha... É moi colorido, co verde do cuscús dai así unha cor distinta, non? Claro. Veña, outro aplauso tamén para Begoña Vázquez. Gracias. E agora chegou o momento no que temos que ir probar. Vale. Queres vir comigo? E irei. Pois veña, pasa para aí para a cabeceira, María José, que eres a nosa convidada. Ponte aí na cabeceira. Aí estás perfecto. Moi ben. Mentras as nosas cociñeiras traen os dous pratos para probar, porque chegou xa o momento espectacular, o momento estrela, por favor, poño por aí. Poño por aquí. Se poño aquí xa, porque Sí, ao mellor... xa adiante. Claro, Sí, porque xa vai ter que será probar. mellor, será. Aí está. Begoña, aí está. Madre E mía. agora ponte ti deste lado, se Eu, queres. por qué? Porque está ela dese lado. Vale, vale. Pues Entonces, eu que me mandedes. Eu xa empezo, verdad? Sí, Veña, tú imos con caña. pregunta de concurso. Ti vai dando cando queiras, e nós, mentras tanto, repartimos cartiños. Que dúas salsas fai hoxe Inés? Que dúas salsas fixeches? Fixemos salsa de pementos de piquillo e salsa de tomate. Salsa de tomate e salsa de pimento. Chamádenos ao 664 483 419, 50 euriños en xogo, xa sabedes que tedes que falar con nós para gañar. Sí, xa. Imos a Fisterra. Laura, que tal? Boa tarde. Boa tarde. A ver, dime que dúas salsas fai hoxe Inés Camesei. Pimento de piquillo e de tomate. Moi ben, 50 euriños que marchan para a Fisterra, para a Fisterra, moi ben. Que bonito Finisterra. Moi bonito, Moi bonito. Moi bonito. Moi Que tal bonito. te levas co peixe espada, ben? Bueno, eu moito de peixe non son. Meca, pero gústame moito o fígado, Vale, pois nada, parabéns polos 50 euros, Laura. Un bico grande. Chao, chao, hasta logo. Igualmente, ben vida, Inés. Mira que ben, biches, dixo ben vida, Inés. Ai, que riquiña. Un bico grande, chao, vamos alá. María José de Carral, despois de probar as dúas receitas, quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Bueno, as dúas espectaculares, buenísimas, buenísimas. Pero bueno, voulle dar a salsa de... ¡Ole, de Inés! ¡Inés! ¡Debutando con victoria! ¡Chejar en Cher! Moi ben! Señoras, señores, nós marchamos que ven coa actualidade co Hora de Galego. Vémonos mañán con máis recetas, como sempre, no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Chao!